se non é moito intromisión, cunha media hora para cada un sería menos, vale. E despois podemos facer o coloquio, un descanso e a conferencia final. De modo que, como xa fixe unha breve presentación antes, dou a palabra neste momento a Rafael Quintía Pereira, que recordo que vai falar sobre transformación de ritualística funeraria na Galicia contemporánea. Moitas grazas. Bo día. Grazas a Ramón Viares pola presentación, grazas ao Consello da Cultura Galega por este convite. Intentarei axustarme o tempo e, se pode ser un pouco menos, tamén, ainda que, falar da morte podería levarnos toda a vida, ou toda a eternidade, non? Como se di popularmente, imos falar dunha das dúas certezas que existen na vida, non? Unha é a morte, a outra son os impostos, pero, os impostos é bastante máis tráxico que o que imos falar hoxe. Vou abordar o tema das transformacións da ritualística funeraria na Galicia contemporánea dunha forma, obviamente, breve, como require, e é unha charla que está directamente conectada, imagino, con todo o que se expuxo onte, sobre todo o que falaría Marcial Gondar, sobre todo sobre esa transformación da percepción e da integración da morte na sociedade actual. Primeiro que hai que decir que algo lóxico é que o cambio social acaecido no país nas últimas décadas, sobre todo dende a segunda metade do século XX, ata a actualidade, o cambio social e, por suposto, o conseguinte cambio cultural xera unha transformación do rito, inevitablemente. O cambio da propia ideoloxía da sociedade leva implícito unha nova práctica ritual, sobre todo aquelo vencellado ao mundo da religiosidade. Son múltiples os factores que teñen que ver con esta transformación da ritualística. Aquí simplemente citamos algúns deles, sobre os que reflexionaremos, de todos os que poderíamos falar. Un é a nova concepción da morte, que é o que xa se ten falado aquí. Dende logo, a concepción que temos hoxe da morte non é a mesma que había hai unhas décadas, e non é a mesma que tiña, por exemplo, a miña avoa, que faleceu hai 3 anos. Hai tamén agora abordaremos cada un destes puntos de unha forma máis pormenorizada. Hai unha perda do peso do catolicismo, que non da religión, ese mito da ilustración de que o futuro, o imperio da razón e a desaparición da religión, que religión e razón non son cousas antagónicas en absoluto, non é certo. As sociedades actuais, as religións están máis vivas que nunca. Outra cousa é a perda do peso das religións institucionalizadas ou as religións hexemónicas, como é o caso do catolicismo, neste caso en Galicia, ou do cristianismo a nivel europeo. Pero vemos, por exemplo, que outras religións proselitistas, como pode ser o Islam, cada día teñen máis adeptos. Vemos novas formas de religiosidade, de espiritualidade, que di agora tamén a xente, o auxe de corrientes filosóficas ou espirituais orientais, o neopaganismo, o movimento New Age, todo isto entronca directamente con estas novas formas de religiosidade. Entón, hai unha perda do peso do catolicismo e, polo tanto, dos seus paradigmas, das súas formas de ver e integrar a morte, das súas concepcións do alén e, por tanto, do seu paquete ritual que acompaña todo o corpus de crenzas, tamén vai mudando. Un aspecto importante a nivel social é o cambio da propia ideoloxía da sociedade actual capitalista chamada moderna, que é o imperio do individualismo, fronte a unha sociedade máis holística, que son unha das características desto que se chama sociedade tradicional, que a mí tampouco me gusta moito, porque transmite certa idea de inmobilidade, e a sociedade tradicional nunca foi inmóvil, sino que era, como toda a sociedade, se adaptaba aos tempos. Pero esa idea da sociedade holística, onde moitas veces o propio interés individual queda supeditado ao interés do común,
está mudando. E iso ten unha repercusión directa nas prácticas rituais. Seguro que todos e todas tendes escoitado isto de, bueno, non vou enterro, é que a mí non me gusta, a mí séntame mal, é que eso era impensable antes. Todo o mundo sabe que un representante, polo menos de cada casa, tiña que ir a todos os enterros da parroquia, porque o enterro e o velorio é un acto social e requiere unhas obrigas sociais. Eso de antepoñer o teu interés individual, o colectivo, ou o que marca a propia comunidade, non era algo que fose tan habitual. E logo, por suposto, o proceso de cambio da propia forma de organización sobre o territorio, a urbanización da sociedade, a industrialización, ten unhas repercusións importantes. Entón, veremos algúns destes factores. A relación, bueno, non me vou parar a falar da relación coas ánimas, porque creo que falaron onte, falaría de algún xeito, de forma transversal, marcial, pero, dende logo, unha das cousas que influye na práctica ritual, e a práctica ritual está vencellada ao corpo de crenzas, é a relación que temos coas ánimas, cos que xa non están. Se varía a relación que temos cos que xa non están, varía tamén os ritos, entre eles o culto ás ánimas. Na sociedade galega existiu, e sigue existindo, sobre todo en moitos ámbitos, unha relación simbiótica coas ánimas. Eso de que a morte non rompe, por exemplo, as relacións de parentesco que existen, nin as vinculacións. Esa persoa pasa a estar noutro estadio que se califica con un adxetivo que é o difunto de tal, o difunto que nos indica que está presente pero está noutro plano. Entón, os mortos, os defuntos, pídeselle favores, ténselle unha devoción absoluta, unha devoción, que isto é importante, que deixa a súa pegada na construción cultural da paisaxe. A paisaxe, falábamos antes de que os mortos viven na memoria, viven tamén na paisaxe, ou vivían. A paisaxe galega evoca constantemente a idea dos que xa non están, nos petos de ánima, nos cruceiros, e xa no neolítico e no calcolítico con todas as construcións megalíticas. Incluso a importancia no artellamento da parroquia do que é o camiño dos defuntos, algo que muda precisamente coas normativas de traslado do defunto, co cual se altera o propio trazado do camiño dos defuntos que marcaba un espazo de carácter simbólico na propia parroquia. E iso, poñemos un exemplo claro. Adiántome cousas que vamos a ir comentando durante a exposición, pero é importante como a paisaxe evoca a memoria e evoca os difuntos e a importancia que ten na construción cultural da paisaxe a presencia dos mortos. Na miña parroquia, son de San Martiño de Salcedo, Pontevedra, cando se fixo a autopista, a 9, levou por diante o trazado do camiño dos difuntos. O camiño dos difuntos é sagrado. É tan sagrado que a terra do camiño dos difuntos, a terra pola que pasa o viático, é utilizada en prácticas rituais da medicina galega, por exemplo, entre outras prácticas máxicas. Bueno, pois, os enxeñeiros fixeron unha ponte para comunicar dun lado a outro un barrio, o barrio da Esculca, do barrio de enfrente. Pero non fixeron a ponte por onde iba o trazado do camiño dos difuntos. Eso ocasionou unha protesta que obrigou a facer outra ponte ao lado da que xa estaba. Entón, agora temos unha ponte aquí e outra a 50 metros, porque o camiño dos difuntos é ese. E ainda que se altere físicamente a xeografía do territorio, a nivel simbólico o camiño está marcado. E está marcado tamén na memoria e debe respetarse. Entón, isto se altera tamén con algunhas das prácticas actuais. Entón, había unha relación moi íntima cos mortos, a axuda das ánimas do purgatorio. Lembro un cura que me decía: eu a quen lle teño realmente fe son as ánimas, porque son quen vai falar por ti mellor que a tua familia, que xa está do outro lado, esa especie de buscar o enchufe no alén. E, bueno, ese culto, esa perda do culto ás ánimas tamén influye no debilitamento dos vínculos que se establecen entre os vivos e os mortos. E iso ten repercusións directas coa práctica. A morte, como decíamos ao principio, muda. Esa diferencia, se ten falado moitas veces, entre o mundo rural, o mundo urbano, ou agora xa poderíamos falar do antes e do agora,
coa sociedade actual na que existe unha negación constante da morte, frente ao que era unha aceptación e unha integración dunha realidade irremediable, non? Hasta moi pouco, só ainda se ve na xente maior, non? A capacidade que ten de aceptación da morte, dunha realidade, xente que medrou nunha sociedade onde a morte estaba presente constantemente, porque era moi fácil morrer, non? Hoxe en día, os cambios tecnolóxicos, sanitarios, higiénicos, fan que, así todo, bueno, a xente con patoloxías moi graves dentro do nacemento poda sobrevivir. Antes non había unha selección natural e a xente estaba familiarizada coa morte. Xa non digamos as mulleres, que o habitual era ter moitos abortos, moitas pérdidas de fillos. Por exemplo, a miña bisaboa, o meu avó foi o quinto fillo e o primeiro que lle viviu. Imaginade se as mulleres estaban asociadas, se entendían ben o tema da morte, non? Entón, hai unha negación. Eso lévanos a unha ocultación dos mortos que se plasma incluso na normativa legal a hora de expoñer os mortos no velatorio, establecendo unhas barreiras físicas que, como me comentaba unha señora, lembro, cando o ano pasado, o anterior, que fixemos o documental sobre a morte en Galicia, a parroquia do Lén, e me decía que vivimos de costas e que agora xa non podes nin tocar o morto, que hai unha barreira física, hai un cristal nos velatorios que impide o contacto con ese familiar, non? Entón, se produce unha ocultación frente á exhibición, non? Pero o problema é que, por moito que ocultemos, a morte existe, non? E se non temos consciencia que a morte existe, non la temos integrada, despois o que pasa é que algo que é unha traxedia convírtese nun shock traumático, como é hoxe en día, que require asistencia médica, porque xa os propios servicios, os seguros funerarios, xa che dan asistencia sanitaria. Home, eu entendo que unha morte pode ser traumática, morte dun fillo, unha morte inesperada, un accidente, unha catástrofe, pero non todas as mortes teñen por que vivirse de forma traumática, non? E isto ten que ver con esa ocultación. Hai tamén unha soidade frente ao que é a socialización da dor. A socialización da dor leva implícito uns ritos que non son os actuais, uns ritos nos que participa toda a comunidade, non? Empezando polo propio velorio. Isto leva a esa ausencia de mecanismos sociais e culturais de amparo, e calquera que teña xa certa idade ten vivido isto directamente. Hoxe en día ainda se sigue velando nas casas en moitos lugares, pero quen vivise un velorio na casa sabe o que significa durante todo un día, toda unha noite, chegar aos veciños, falar, acatarse a posibilidade de chorar, de canalizar todas esas tensións, a sensación de amparo. Hoxe en día dicen, non, é que vamos a molestar. Non, non vas a molestar, vas a acompañar, vas a axudar. Entón, e lembro despois a sensación de baleiro unha vez que acaba todo. Unha vez que acaba a teatralización da morte, é necesaria a teatralización da morte, viña o sentido de baleiro, os 2 días. Hoxe en día o sentido de baleiro é dende o momento 1, por esa soidade, por esa ausencia de mecanismos sociais de amparo, porque se fomenta a represión dos sentimentos, salvo que a morte sexa dun famoso, entón saímos á rúa, colocamos osiños, ramos, entón exteriorizamos, pero parece que está hasta mal visto amosar esa dor. E iso repercute, por exemplo, no que eu chamo os enterros con gafas de sol, que é algo que non nos paramos a meditar sobre eso, pero é moi significativo. Por que hai que usar gafas de sol nun velatorio nun enterro? Que ten de malo que se vexa que unha persona chora ou que ten os ollos colorados de chorar? Somos artistas todos de Hollywood. Eu ainda estiven en enterros, non hai moito, observaba e quedei fascinado. Era un enterro en Mesía, non había ninguén con gafas de sol. Pareceume maravilloso. Hasta tal punto que se levou o corpo, a caixa, levouse a man hasta o cemiterio, despois de velalo na casa. Entón, isto que parece unha tontería está reflectindo precisamente esa represión dos sentimentos que despois produce os problemas que temos. A xestión do duelo, por tanto, tamén hai unha presión social para reducir o duelo. Xa non se exterioriza o duelo, isto do luto se considera algo
atrasado, algo antigo, pero moitas veces podía ser unha especie de cárcere simbólica para as persoas que igual non desechaban levar o velo, pero era unha forma de marcar que esa persoa estaba nun estado liminal, nun estado de trans, hasta que xestione esa perda dun familiar, e iso require un tratamento especial, non? Lembro, falaba con unha amiga psicóloga que me decía, es que antes os nenos puñanlle un pano negro no brazo, e iban ao colexio e tiñan un trato especial, porque sabían que ese neno acababa de sufrir unha perda e requería unha atención especial, non? Isto que agora se fala tanto na educación, da educación individualizada, pois xa estaba presente na nosa cultura, non? Así que estes cambios influyen directamente na práctica ritual, como veremos a continuación, non? Igual que a propia idea da mala morte ou da boa morte, non? A morte no que un se pode preparar, despedirse, deixar todo arreglado, toda esa burocracia hoxe maior, frente ao que nos consideramos agora unha boa morte, que é o que antes se consideraba unha mala morte, que é morrer de súpedos sin enterarte e logo quedan as cousas pendientes. A miña tía aboa ten preparado hai anos un caixón da cómoda a roupa que quere que lle poñan cando morra. Ela ten todo listo. E iso dalle tranquilidade. Non é unha obsesión, é simplemente deixar as cousas arregladas para ter unha boa morte. Entón, a posición da Igrexa, falábamos dos cambios ideolóxicos ou a perda do peso da Igrexa. Hai unha perda clara de influencia social da Igrexa e iso xenera en moitas persoas, a nosa comunidade, un cambio nas crenzas escatolóxicas. Hai novas ideas sobre o máis alá. Xa non existe exclusivamente un paraíso, non? O ceo, o inferno, o paso intermedio do purgatorio, que é unha especie de reválidas. Hai outras opcións para moita xente. E se introducen, polo tanto, con esta perda da Iglesia, non? Como única fórmula hexemónica na xestión do transo, se introducen novos ritos e entra con moita forza a incineración, que obviamente hai un século non existía. Si existía hai 2000 anos, pero non existía hai un século, non? E iso xenera un debate tamén na propia Iglesia, como vamos xestionar unha realidade que cada vez ten máis peso, a incineración. Ademais, xurden o cemiterio civil, fronte a exclusividade do cemiterio relixioso. Lembrades, o cemiterio relixioso, bueno, antes falábamos en Xermade, o cemiterio vello de Xermade, que xa está desacralizado, ten un anexo con un muriño para aqueles que morrean en pecado. Non se podían enterrar en Camposanto, pero estaban nun anexo, non? Entón, xa hai unha nova forma de cemiterio, xa hai outros lugares onde reposar os corpos, que son os cemiterios civis. E, polo tanto, con esa nova sociedade aparecen tamén as cerimonias de carácter civil frente a cerimonias puramente católicas que tiñamos, non? A desacralización dos campos santos, non? Bueno, aquí está o teu cemiterio, non? No decreto da Xunta, que se rixe toda a normativa en cuestión funeraria, dice explícitamente, está sacado do texto, non? No presente decreto supérase a anterior distinción entre cemiterio parroquial, confesionais e particulares, entendendo que o determinante desde o punto de vista xurídico é o uso das instalacións o que debe prevalecer e ser examinado a marxe da súa consideración como confesional ou non. Esta é unha realidade nova, que nace destes cambios sociais, non? Por suposto, este cambio social, o proceso de urbanización da sociedade, xera tamén novas normativas en materia funeraria, normativas de carácter higiénico, sanitario, de burocracia. Hai novas formas de xestionar os mortos, hai unha limitación do espazo físico nas propias cidades, hai unha necesidade de crear novos espacios para albergar os corpos mortos, creándose cemiterios, pero xa fora da comunidade, por lo tanto xa estamos apartando os mortos do centro, do punto de centralidade da comunidade, que era a igrexa, o cemiterio parroquial al lado, o adro da igrexa, onde toca a panorama, e ti ves a panorama sentado no muro do cemiterio, como foi sempre, esa forma de ter integrados os vivos e os mortos dentro dos espacios de socialización da comunidade desaparece coa creación, o cemiterio de Almudena. Eu teño un tío avó no cemiterio de Almudena e a primeira vez que fun ali
claro, deu-me un shock, un shock cultural, porque eso de entrar no cemiterio en coche, que haxa paradas de autobús e que o corpo se poña a 5 metros de altura cunha grúa e que nin siquiera podas tocar a lápida, podeñer algo se non tes unha instalación, unha escada, pois chocaba, non? E que che den un mapa para localizar despois a túa tumba. Isto que é, non? Bueno, pois aparecen tamén en moitos lugares se creando, por exemplo, o proxecto que había no Concello de Pontevedra, a creación de campos de cinzas para poder depositar as cinzas dos difuntos que se incineran, porque hai un problema coa xestión desas cinzas e un problema tamén a nivel religioso. Hai a instauración dos establecementos para velar os defuntos, os velatorios, que sufriron, cando se empezaron a implantar, pues, había rechazo, rexeitamento a velar en un tanatorio, que é algo así como un parque de bolas para os defuntos. Antes se facían os aniversarios na casa, agora fanse en lugares, porque para non molestar e para non manchar, levanse os cativos a un parque de bolas, pois os velorios fanse nos tanatorios. Precisamente, quizás, unha das cousas que máis provocou a implantación dos tanatorios é esta pauta que temos en Galicia de se o ten o dalao non vamos ser menos, aínda que non se usasen. De feito, nos teñen proposto, lembro, charlas en tanatorios porque non se usaban para nada. Unha aldea, unha parroquia, había un tanatorio, había que darlle un uso para uso social. Despois xa se empezou a usar para os seus fins. Hai unha regulación nova do traslado do corpo que impide precisamente o traslado a pé, a non ser que estés pegado ao cemiterio, e hai unha eliminación, eso xenera, como decíamos antes, unha eliminación de elementos etnográficos referentes á cultura da morte na propia xeografía. Por lo tanto, empeza a desaparecer esos referentes á morte na propia xeografía, porque desaparece ese camiño, desaparece esa vinculación aos defuntos e desaparece unha serie de elementos. Por lo tanto, desdibúxase todo ese camiño, toda esa outra realidade paralela que é a xeografía dos mortos. Hai un incremento á burocratización. Antes a xente quería deixar as cousas arregladas. Hoxe en día, este incremento da burocratización, certificado de función, actos de última vontade, certificado de contratos de seguro, partición de ardanza, pago de impostos, plusvalía, todo isto xera que, dende a perspectiva popular, tamén a morte sexa un marrón. Só hai que falar con calquera que lle acaba de morrer un familiar o lío que ten co tema da burocracia. Isto é un marrón. E leva implícito unha profesionalización desa burocracia, un servicio que xa te ofrecen os propios servicios funerarios, xa se encargan de xestionarte isto, xa tes o paquete o todo incluído, dende a asistencia sanitaria, médica ou psicolóxica, hasta o abogado que te arregle o marrón de ter un morto na casa, cos seus plazos, ademais, legais. A transformación do ritual afecta, sobre todo, debido tamén ás novas legislacións, ao lugar da morte. Ahora, maioritariamente, a xente morre nos hospitais, o lugar do velorio, o traslado do corpo, o lugar de enterro, que xa non é exclusivamente o Camposanto, hai outras opcións, pola implementación da incineración, a propia xestión do corpo morto, o que eu chamaba as valedoras do transo, que fundamentalmente eran as mulleres. Eu lembro cando morreu o meu avó na casa, morría, lembro que deixou de respirar, entón eu achegueime cun espello para ver se respiraba, entón dixemos, está morto. Bueno, ten que vir un médico, obviamente, pero considerase que está morto. Nese momento, a familia directa, o sea, a miña avó, a miña nai, abandonan o espazo e entran estas valedoras do transo, que en este caso eran as súas irmás, normalmente as mulleres, e se encargan da xestión do corpo morto, de limpalo, de vestilo, de preparar todo para o culto, e o resto da familia xa se pode dedicar exclusivamente a chorar, a laiarse e a xestionar ese duelo. Péchanse, elas coñecen o ritual, pechan as ventas, empezas a preparar café, a preparar todo, Hoxe en día a normativa establece outro tipo de comportamentos, incluso xa hai profesionais para a propia xestión do corpo morto. Altérase tamén a comunicación da morte, sobre todo
a comunicación sonora da morte. Hasta hai unhas décadas existía unha codificación sonora a través do toque dos sinos, das campás, que nos iba indicando a toda a comunidade en que etapa do rito estábamos. Estáse velando na casa, o corpo sai pola porta, o corpo está no viático, o corpo chega á igrexa, o corpo introdúcese na igrexa, o corpo do defunto sai da igrexa, chega ao cemiterio e o toque a terra está enterrado. Entón, facíase partícipe a toda a comunidade, sabía constantemente en que fase estábamos e cada un podía ir graduando a súa participación no rito. Hoxe en día, eso, salvo o toque a morte, que xa a xente xa non sabe se está tocando a morte, a arrebato ou o tentenube, desapareceu e nacen outras formas de comunicación, como veremos, non? E, por suposto, tamén a participación no rito, do público ao privado. O pago dos enterros tamén cambiou. Eu hai uns anos fixen un traballo en lugares de Galicia ainda existe o pago mancomunado dos enterros, onde todos os veciños da parroquia, cada casa aporta, escota, cartos para o pago mancomunado, porque un pago dun enterro era un gasto imprevisto e moi grande para unha familia e se pagaba de forma mancomunada. Hoxe en día eso está mudando porque incluso se considera como non de bo gusto ou que eres pobre, entón xa en moitos lugares xa a xente reacia a acoller os cartos, pero establecían uns mecanismos maravillosos de don e contradón, falábamos Mos, donde cada familia apuntaba o que dera a outra, cando morría un desa casa iba a saber canto deron, entón hai que a contraprestación sempre ten que ser un pouco maior da recibida, e se establecía toda esa trama, non? Hai, como dixen, este incremento da legislación, o decreto 151/2014 do 20 de novembro, da Sanidade Mortuaria de Galicia, establece precisamente, entre moitos dos seus capítulos, pois como debe ser o traslado, como debe ser os servicios funerarios, como debe ser a xestión, a inhumación, a exhumación. Todo isto agora está regulado, polo tanto, eso ten influencias directas no rito. Por exemplo, o traslado do morto, o traslado antes a pé, o rito de acompañamento do cadáver, con toda a rica ritualística que supuña de ir parando nos cruceiros, ir parando nos pousadoiros, ir facendo ofrecementos ás ánimas dos difuntos, ir facendo responsos en cada casa. Eso desaparece no momento que o corpo se traslada de forma individual e anónima nun coche, que como maioritariamente se fai hoxe en día. Por tanto, xa perdemos unha parte dese rito de acompañamento. De feito, o decreto citado establece que a condución do traslado cadáver poderá efectuarse en coches fúnebres, en furgón, ferrocarril ou avións. Non fala, obviamente, a pé, porque eso ocasionaría molestias á comunidade. Porque prima o dereito individual ou dereito colectivo, neste caso, da participación social na práctica do acompañamento e do rito de despedida. O locus do velorio tamén muda, do fogar. O fogar, isto era para min, claro, outros dirá, pero como falo dentro da miña perspectiva, para min era maravilloso esa transformación que se produce no fogar, de ser o fogar o lugar de intimidade a ser un novo punto de centralidade social no momento que había un falecido nesa aldea, nesa parroquia. As portas ábrense e acude toda a comunidade. Se encargan de preparar comida, bebida, e a xente entra na casa. De repente a casa abre as súas portas. Algo que só pasa, ou que só pasaba, nos enterros, nos velorios, me refiro, e no entroido, que é outro momento liminal, sagrado do ano, no que tamén as casas se abren. O velorio no tanatorio supón unha especialización e unha profesionalización do transo e, polo tanto, tamén unha deslocalización do propio rito. Prácticas rituais que suceden na casa non se poden facer no velorio. Dende pechar as ventás, montar o ceo, cubrir os espellos, todas estas prácticas que teñen que ver dende a nosa perspectiva, xa dende unha perspectiva máis antropolóxica, coa xestión dese transo e o peligro do defunto no momento do transo, desaparecen cando se fai nun velatorio. E temos esa visión da casa do defunto como
un velorio autoxestionado, onde a muller adquire unha importancia fundamental nesa xestión do transo, esa idea, como decía, da casa aberta, do centro social, o tanatorio, onde hai esa xa profesionalidade, e se vedes os servicios que ofrecen, pois xa tendes as notas de condolencia na web, ou por WhatsApp, xa non é necesario as campás, os crematorios, traslados, a ceremonia privada, que é algo que falaremos agora, xa tes todos os servicios completos. É unha externalización de algo que antes era autoxestionado. Chámame a atención esta... Chámame a atención esta frase que figura na publicidade da página web dun dos tanatorios. Dice, el Tanatorio Marín es un edificio concebido para proporcionar una estancia agradable a los familiares de los fallecidos en momentos tan duros. La ubicación, así como el aislamiento de la edificación, permiten preservar en todo momento la intimidad de los familiares. ¿Cómo aillamento? Como aillamento? Si a morte é un feito social e debe ser un feito participativo. Uns participan máis que outros, o morto, o morredor, como decía Marcial Godard, participa de outra maneira. E a intimidade. E isto leva directamente a este concepto que é o do carácter da privacidade. No velatorio xa se instaura legalmente unha separación entre vivos e mortos, porque no propio decreto establece que a zona de exposición do cadáver ten que constar de dúas partes, onde está a xente, a área para o do, e a área de exposición do cadáver que contará con refrigeración e disporá dun termómetro, indicador visible e un cristal, o sea, unha barreira física que impide o contacto, que impide que a xente se achegue se quere e vi que o morto o acompañe. Entón, eso xa incide directamente no rito, pero a idea do privado e a idea do público lévanos tamén a unha desocialización da morte. O concepto do privado tamén cambiou hoxe en día, o que se consideraba privado e público. Agora mesmo estánse desenvolvendo enterros de carácter privado. A xente di, o enterro será privado. Falaba con un amigo cura e me decía, eu non entendo como pode ser un enterro privado, pero logo lo anuncian en prensa. Se vai ser privado, para que anuncias en prensa que vas a facer un enterro privado? O problema do enterro privado é que é un enterro privativo do dereito da comunidade a acompañar e participar na despedida desa persona. O sea, é un dereito de todos. Desde a perspectiva cristiana está clara, porque a comunidade cristiana ten dereito a acompañar a un membro da fe na súa despedida. Pero cando a familia rompe esa trama dos vínculos sociais do falecido, impedindo que amigos, compañeiros participen no rito, está privando dun dereito ao propio morto. E non só ao propio morto, a toda a comunidade, que eu teño dereito a despedir o que foi o meu profesor, o meu amigo, porque esa persona estaba integrada nunha trama social que ten que participar do rito. Para concluir, simplemente cito tamén estes cambios na xestión do cadáver, as dúas alternativas que hai hoxe en día, a inhumación, que pode ser en fosa, en nicho, panteón, por exemplo, personas famosas, e a cremación, o establecimento do columbario nos propios cemiterios, as cinzas na casa ou lugares onde se botan as cinzas, a veces de forma ilegal, porque se quere ser botado ao mar, pois a min pareceme ben. Entón, a inhumación está incrementándose, triplicouse nos últimos 15 anos, igual que hai un incremento das cerimonias non religiosas, 86 frente ao 14%. España ten o maior número de crematorios en Europa, polo menos os datos do 2003, ten 537 fornos crematorios e temos 17.682 cemiterios e 2.500 tanatorios. A porcentaxe de cremación de falecidos no 2020, que son os últimos datos que obtiven, era do 45,5%. Eso é moi importante. Eso levou, e con isto xa rematamos, de verdad, a que a Igrexa teña que establecer unha nova postura e sacar un documento no 2016, que é este, para resucitar con Cristo, dicindo que se acepta esa nova forma de incineración, pero que hai que ver como se fai coas cinzas. Proíbese
botalas na natureza ou gardalas na casa, porque ten que haber un lugar sagrado para velar e rendir culto a ese corpo, neste caso xa en cinzas, non? Que é o que establece a Iglesia Católica, non? Dice, en concreto, no cemiterio ou nunha igrexa, unha área especialmente dedicada a tal fin pola autoridade eclesiástica competente, porque precisamente a presencia física nun lugar físico concreto do corpo ou das cinzas favorece a compaixón, o respeto aos corpos, a lembranza e a oración, é dicir, favorece o rito, a práctica ritual, ainda que un pode botar as cinzas do seu pai no mar e establecer o seu rito privado de ir cada aniversario a esa praia. As conclusións, polo tanto, son que hai un cambio ideolóxico que produce cambio no ritual funerario, influídos por materialismo, individualismo, laicismo, as novas religións, todos estes cambios a nivel ideolóxico. Hai un cambio social que provoca novas formas de xestionar os mortos e de relacionarse entre nós, con ese auxe do individualismo frente á sociedade máis holística. Hai unha maior presenza do Estado en todo o que ten que ver coa morte, coa normativa e intervención estatal, incluso no propio rito de despedida. Hai un cambio cultural que xera unha nova forma de integrar e interactuar con morte, e hai un proceso grande tamén forte de aculturación e de perda do que eu e outros antropólogos consideramos sofisticados mecanismos válidos para xestionar de forma natural o irremediable. E agora xa terminé. Facemos cambios, sí. Moi ben, moitas gracias, Rafael Quintiá, e agora vai intervir César Portela.